Nun momento crítico e cheo de incertezas, coincidindo cos inicios da pandemia, os voluntarios de Protección Civil de Ribeira asumiron a difícil tarefa de garantir o benestar de todos os cidadáns. Este concello, o alcalde e os concelleiros afrontou a primeira etapa desta crisis traballando en equipo e anticipándose con unha serie de medidas, entre elas as mascarillas, mamparas, produtos que vos fostedes repartindo en moitísimos locales, en colexios, empresas particulares, cerrando parques, poñéndolle cintas, prevendo todo o que se nos viña encima. O Concello quixo con este acto recoñecer o seu labor imprescindible, non só en tempos de COVID, senón tamén no día a día da vida municipal. Imprescindibles o ve a xente nun maremoto e imprescindible o ven nunha pandemia. Pero igual non ten esa concepción día a día, porque día a día, aínda que non se vos vexa, estades dispoñibles. E creo que ese é o gran labor da Protección Civil, que estades dispuestos a colaborar en cousas que igual están programadas, como pode ser unha carreira ciclista, un maratón, calquer tipo de proba, pero a veces estades preparados para que vos chamen e vos digan: oye, tendes que controlar isto, que hai un incendio e por favor controlada que non veña a xente, cualquier cuestión que pode surgir de día e de noite. Os voluntarios recibiron unha medalla e un diploma conmemorativo en recoñecemento ao seu inestimable traballo non remunerado e en beneficio dos demais.